Pois chámome Eva, son bibliotecaria na Rede Municipal de Bibliotecas da Coruña. A formación para min e a chegada á Escola de Guibor foi un antes e un despois na miña vida persoal e familiar. De feito, a transformación que se produciu pois fai que hoxe, neste momento, estea iniciando un proceso de ser mamá e estrenei precisamente esa vivencia aquí, con este taller. A nivel profesional, o feito de traballar moitas fins de semana a nivel grupal e a aprendizaxe que eso me supón, pois estáme axudando a poder, nunha rede de bibliotecas onde somos moitas persoas, poder explorar tamén unha mirada grupal na forma de traballar. Entón, para min estes son como dous pesos importantes. Por un lado, o persoal e o familiar, e por outro, o profesional. A principal aportación é a descuberta de quen son. Comezar a chegarme un pouquiño máis á parte máis difícil de enfrentar para min, que é a que me ocasiona problemas. Entón, poder vivir acompañada nun espacio de coidado, o que para min é difícil enfrontar no día a día, que é parte do meu carácter, ou, digamos, aquelas cuestións que se me fan difíciles, é o que levo cada fin de semana dunha forma máis destacada.